A vostede doen os xeonllos? Sí, sí, habitualmente. A mí non me dói nada. Estou como un coral. É de verdade que non. Todo, non me deixa nada que non me doia. Dói-me os xonllos e dói os huesos todos. O único que non me dói é a lengua. Sobre todo en las mañanas, cuando te bajas de la cama, me duelen bastante. Pois o facer os xiros. A min dóime sempre. Cando está nublado e hai niebla, é cuando me duelen máis. E que remedio hai, por exemplo, para os xeonllos? Antes había unhas plantas polas cunetas, para agora non as hai. Cocíase e fregábame con elas. Vou ao fisio habitualmente, me poñen ali unha máquina de luceciñas con calor que me alivia, pero bueno, truco pouco. Aguantar non me queda outro remedio. Non quero que a mis abayas, non quero que a mis... 8 minutos, bueno, saben que na rúa sabían perfectamente de que estamos a falar, porque, a ver, Héctor, cando temos un xeonllo con artrose, realmente que é artrose? É un problema moi común, ademais moi común e moi doloroso. Seguro que hai moitas galegas pensando o que lles doen a eles eses xeonllos. De que falamos? Pois falamos basicamente dun desgaste, do paso dos anos. Como todo, vaise gastando, vaise desgastando, van pasando os anos e vaise desgastando e vai producindo dolor. Aquí temos un xeonllo que trouxen para explicalo perfectamente. Por que? Porque cando falemos dos osos, vemos que aquí esta é a articulación do xeonllo que se vai movendo. Para que un oso non roce con outro, o que temos é unha capa de cartílago que protexe este oso, porque senón cada vez que nos movemos estaría rozando un con outro e se rozan os osos vai doer e se vai inflamar. Que pasa? Que co paso dos anos, esa capa que nos temos e que protexe os osos vaise desgastando, van pasando os anos, vaise desgastando, e entón chega un momento en que este oso roza contra este outro. Entón, claro, cada vez que nos movemos, prodúcese aí ese roce, esa dor, esa inflamación, porque xa se desgastou, pasaron os anos. De feito, podémoslo ver así moi graficamente tamén, non? A diferencia, efectivamente, entre un xeonllo san, onde está como esa capa de cartílago que nos acabas de amosar, e un, pois, completamente desgastado. Claro, incluso eses meniscos tamén, que temos estes dous iscos que temos por aquí, que tamén axudan a que realmente pois non se produce ese roce, van adelgazando, vanse desgastando, van pasando os anos, entón, se non coidamos ben os xeonllos, logo, co paso dos anos, ímolo pagando. Ajá. E cando adoita aparecer isto, Héctor? Pois isto é un problema que, claro, cando somos novos, non moito, entón, abusamos dos xeonllos, non as coidamos ben, pois moitas veces tamén o sobrepeso tamén influe, ao estar cargando pesos, os ter os xeonllos sempre dobrados, ao final acaba pasando factura cando? Pois normalmente a partir dos 60 anos é cando empezan a dar problemas. Pero claro, hai unha serie de consellos que podemos facer para evitar esa dor e sobre todo evitar ese desgaste, porque a solución final sempre vai ser pois a operación. E que síntomas dá unha artrose? Pois mira, o máis característico é a dor. É unha dor que ademais é moi importante. Moitas veces se di, bueno, aguanta un pouco, móvete. Non, doe moito, é unha dor incapacitante, unha dor profunda. Unha dor ademais que é curiosa, porque cando estamos nós moito tempo parados, estamos ben, estamos sentados, non doe, pero cando levamos moito tempo parados e empezamos a camiñar, aí é cando ver esa dor profunda. Pois logo xa, unha vez que empezamos a camiñar un pouco, como se quentara o xeonllo, non? E xa vai doindo un pouco menos, pero ese arranque primeiro é o que máis doe. Logo, esa rixidez tamén que é moi característica, sobre todo cando estamos moito tempo parados, por eso non debemos parar moito tempo para non lle dar tempo a empezar esa dor, esa rixidez. E logo, como uns chasquidos, uns estalos no xeonllo, tamén parece que clac, parece que está aí, cada vez que nos movemos, parece que está aí estalando ese xeonllo, tamén moi característico. E logo a inflamación, inflámase precisamente por todo eso que falábamos antes, roza un oso contra outro, eso produce dolor e eso ao final acaba inflamando tamén. E unha vez que temos ese temido diagnóstico, non? Nos din que temos artrose, como a tratamos? Como se trata? Pois temos por aquí unha gama de produtos enormes para tratar esa artrose. O máis característico e máis habitual que facemos é dar eses antiinflamatorios, esas pastillas antiinflamatorias para tratar a dor. O que pasa é que non debemos abusar delas tampouco. Non é algo que podamos tomar de xeito habitual, pois sí, nun momento de moita dor podémolo tomar, pero non continuamente. Logo, que máis temos? Temos cremas tamén, cremas antiinflamatorias que nos poden axudar a baixar un pouquiño esa inflamación. E por aquí, estes sacos de sementes que a min gustanme moito para dar frío e calor. É dicir, é algo moi sinxelo, non estamos recurrindo a fármacos, pero sí que nos pode ir moi ben. Podemos poñer un saco destes que metemos na neveira, témolo ali frío, e poñémolos ao redor do xeonllo
xeonllo para que baixe esa inflamación, cando está inflamada esa xeonllo, e logo cando está xa un pouco mellor para axudar a engranar, que decíamos antes, para axudar a que quente ese xeonllo, pois metemos un saco destes de sementes no microondas, un ratiño así o no xeonllo, vai quentar e xa nos vamos a mover moito mellor. Así que hai que ir buscando esas solucións para poder que este sistema de engranaxe siga Claro, estando. porque dicías antes, Héctor, abusamos cando somos novos das articulacións, dos xeonllos, é dicir, como podemos previr artrose? Pois temos aquí este grafismo preparado un pouco para decir o que facer e que non facer. Unha vez que xa temos ese problema da artrose, o que evitar sempre estar cambiando de posición continuamente, non estar 2 horas parados, sentados no sofá ou na cadeira, porque ao final vai nos costar moito máis. Facer exercicio é importante, aínda que teñamos artrose, porque temos que seguir fortalecendo este xeonllo, pero claro, exercicios que non impacten moito nos xeonllos, exercicios suaves como a natación ou a bicicleta, pero sen apretala moito, sen darlle moita forza e moita resistencia, unha bicicleta suave ou a natación porque non vai sufrir. Se estamos saltando ou correndo, están sufrindo moitos máis estes xeonllos. E logo, pois, aplicar ese frío, calor e o calzado, importante, calzado baixo. Imos evitar o tacón, non tacóns moi altos, porque van sufrir moito máis eses xeonllos. E que temos que evitar? É moi importante o que podemos ter aquí, evitar cargar peso durante moito tempo, evitar ter os xeonllos doblados durante moito tempo. Os típicos traballos de xardinería, que estamos ali dobrados moito tempo, ao final están sufrindo moito eses xeonllos. E sobre todo, importantísimo, é para evitar tamén que rompan os meniscos, eses xiros clásicos. Como? Pois eu quedo co pé clavado e cando teño o pé posto no suelo, xirar. Ese xiro de xeonllo, cando temos o pé clavado no suelo, que sería isto, e facemos con isto este xiro lateral, estes xiros laterais, ao final acaba sufrindo moito ese xeonllo, e estes meniscos que temos por aquí, que son moi delicados, poden acabar partindo. Así que sempre, antes de facer este xiro... Axudarnos da cadeira ou a hora de xirar, non? Xusto, axudarnos na cadeira e non do xeonllo, non cargar no xeonllo para que non sufra, ou directamente torcer o pé. Se temos que coller unha caixa, torcemos o pé, dobrámonos, collemos a caixa e non estar así, xirar, coller, porque ao final están sufrindo moito ese xeonllo. Claro, pois anoten ese conselliño, 1:14 minutos, creo que temos preguntas de WhatsApp, a ver que nos consultan. Gustoume moito ese consello do xiro, Sí. Sufre o ligamento cruzado que temos por aquí detrás. Hai que previr, querido Héctor. A ver, consultas, teño 40 anos, anda como a min, e opereime hai tempo do menisco, teño máis risco de sufrir artrose? Claro, cando na operación de menisco o que ocorre moitas veces é que se elimina. Claro, cando este menisco está roto, rompeu, está doendo, porque partiu, entón, claro, quedan aquí estes trociños de menisco. Entón, o que fan na operación é entrar cun artroscopio e eliminar, digamos que cunha especie de aspiradora, para que todo o mundo entenda, retiran estes trozos de menisco roto. Claro, temos menos apoio no xeonllo, temos que cuidar todavía moitos máis, porque sí que temos máis risco de que acabe rozando un oso contra outro e producir esa dor, esa inflamación. Así que igual está bocada iso. Máis consultiñas para ti, Héctor. Por que se arquean os xeonllos cando teño desgaste? Pois mira, é moi curioso porque sí que é certo que ás veces vemos a xente maior que ten desgaste de xeonllo e que ten as pernas como arqueadas, non? Que xa non era tan recta como era antes. Ou os futbolistas tamén. Tamén, ocorrelles moito. Por que? Precisamente por este desgaste dos meniscos que temos aquí. Vendo a maqueta enténdese perfectamente. Cando estes dous apoios que temos aquí, que son os meniscos e os cartílagos, e que son perfectamente paralelos e iguais, se o temos máis desgastado por un lado ou polo outro, ao final este xeonllo vai arquear, porque falta o apoio deste lado. Entón, vai arquear para un lado ou para outro, e por eso arquea tamén a perna, e ao final arquea tamén ás veces un pouco a persoa ao caminar. Ah, pois que curioso. Máis consultas? A ver se temos outra. Aí está. Canto tempo, canto tempo dura a recuperación se me poñen unha prótese de xeonllo. Exacto. Claro, aquí é moi importante recalcar que cando nos operan do xeonllo o que fan é directamente quitar esta articulación enteira e poñela de metal. Esta articulación enteira de metal para que volva outra vez a funcionar ben. É unha operación complicada, é unha operación dura, pero claro, hai que moverse xa casi donde o primeiro día, porque hai que empezar a mover esta perna. Ahora, a recuperación
recuperación total hasta que levamos unha vida normal poden ser varias semanas, pero sí é certo que non imos estar na cama todas esas semanas, todo o contrario, hai que moverse, hai que traballar, hai que ir ao fisioterapeuta para empezar a fortalecer canto antes e axudar, volver a recuperar ese movimento. Que a operación de cadeira tamén é moi semellante, non? Que Sí, de é seguido... o final, enseguida, nada de cama e a empezar a moverse, a moverse. Unha máis, dime por aí, así poña que os compañeros, a ver, se me opero, a prótese tamén se pode desgastar? Claro, a ver, todo ten desgaste, todo se desgasta. Si é certo que o noso xeonllo natural tamén se desgasta, pero a prótese tamén. Pero bueno, se alguén se ten que Aínda operar... que sexa un material, como nos contabas Aínda que agora... sexa un material de titanio, do que nos se proñan a prótese, tamén se pode acabar desgastando, pero tarda moitos anos, que ninguén na casa se asuste se ten que operar, decir, a ver se logo dentro de 3 anos teñenme que volver a poñer outra nova. Teño que pasar por boxes Tarda de novo. moitos anos, estamos falando de 20, 30 anos, ou seja, que realmente son moitos anos, pero sí que, bueno, ao cabo de 20, 30 anos, sí que é certo que como todos os materiais, pasan o coche, pasan todos os materiais, sempre teñen ese desgaste, pero falamos de moitos anos, así que unha vez operada tes un xeonllo novo para empezar a utilizalo e a camiñar. Para irte a bailar, Eso aprendendo mesmo. como se fan os xiros e todo. Totalmente, sin que sufran eses xeonllos cos xiros. Maravilla, grazas Héctor.